Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Vamos un día máis na radio e na televisión de Cerceda co informativo en esta xornada xa de venres, día 17 do mes de outubro. Hoxe decimos a falar de novo do ciclo Mestre Mateo de cine, porque hoxe volve a haber unha nova proxección de unha longometraxe. Mañán sábado hai un obradoiro de Maxa. Falaremos de sábados de baile que haberá tamén mañán sábado e que o domingo hai teatro infantil. Seguimos coa campaña para inscribirse en Merca na Vila, neste caso agora son os establecementos do Servicio de Terapia Ocupacional. Tamén falaremos así como da ITV de Maquinaria Agrícola. Lembramos tamén que haberá unha xornada de micoloxía a próxima semana e tamén falaremos de obras do Concello, as que se están executando e as próximas que se van a executar. Falaremos tamén das festas do San Martiño en Cerceda e nos deportes repasaremos o calendario deportivo de todos os nosos equipos para mañán sábado e para o domingo. En canto tempo, as previsións son de que a partir de mañán, xa esta noite, tarde-noite, e mañán entra unha fronte que traerá nubosidade e posibilidade de algunha precipitación. Comezamos a crónica da xornada. O Concello de Cerceda participa nun circuito de cinema galego que se vai a levar a cabo no Auditorio Municipal de Cerceda e que xa comenzou o pasado mércores e está levándose a cabo durante esta semana e a semana que ven. É cine de xeito gratuito para maiores de 12 anos. En total son 8 longometraxes das que xa se proxectaron 2. A primeira foi este pasado mércores coa película Xusticia Artificial. Na xornada de onte xoves tivo lugar a película As Neves e hoxe venres 17 ás 8 da tarde proxéctase a longometraxe Cuñados. Decirlle que a semana que ven volverá a haber máis proxeccións. O mércores 22 ás 7 Filmei Páxaros Voando. O xoves 23 ás 8 Honey Mon. O mércores 29 ás 8 Aurora, o xoves 30 ás 8 Prefiro Condenarme e por último venres 31 da semana que ven ás 8 o documental Salvaxe. O ciclo Mestre Mateo está impulsado pola Academia Galega do Audiovisual, que ten como obxectivo principal ofrecer á cidadanía unha programación audiovisual de calidade e de produción galega. A programación do ciclo está composta polas longometraxes finalistas nos premios do audiovisual galego, Premios Mestre Mateo. O obxectivo principal é achegar o audiovisual galego ás vilas nas que non existe unha oferta de cinema comercial, facilitando así o acceso á cidadanía a unha programación cultural de calidade en galego. En este caso, lembren, síguense proxectando as películas. Hoxe, os que nos sigan no informativo do mediodía chegarán a tempo a ver a película, en este caso Cuñados, que se proxecta ás 8 no Auditorio Municipal de Cerceda de xeito gratuito. Falamos agora de que mañán sábado hai un obradoiro de Maxa. Mañán sábado na Biblioteca Municipal de Cerceda terá lugar un obradoiro de Maxa para nenos de 8 a 14 anos en 2 grupos. O primeiro deles comenzará ás 10 da mañán, será de 8 da mañán de 8 anos, mellor dito a 10 anos, de 8 a 10 anos os que vayan ás 10 da mañán e logo no segundo turno de 11:30 en adiante, ata as 12:30, son os nenos e nenas de 11 a 14 anos. As plazas son limitadas, son gratuitas, poden inscribirse nun formulario que atoparán na web municipal. Está organizado polo Mago Richard e o Concello de Cerceda. E mañán sábado hai tamén sábados de baile. Vai a estar o dúo Mar da Vila, mañán sábado, o dúo Mar da Vila, no local social, no edificio do Museo do Moucho, de 7 da tarde a 10 da noite, nova edición de sábados de baile. Esta será a última edición neste mes de outubro e no mes de novembro. O día 8 haberá outra, o día 22 tamén, e no mes de decembro, o sábado día 9 e o sábado 20 de decembro volverá a haber sábados de baile. Pasado mañán, domingo, hai teatro infantil. Este domingo, día 19, ás 12 do mediodía, no auditorio e con entrada gratuita, represéntase a obra de teatro infantil Bule Bule.
Bule Bule é unha peza teatral da compañía coruñesa Os Náufragos Teatro que aborda cuestións fundamentais na nosa sociedade, a igualdade de xénero, a presenza das mulleres nos oficios do mar, o trastorno por déficit de atención con hiperactividade ou o cuidado do medio mariño. Unha obra que se mete no universo da súa protagonista, que é Candela, que é unha moza que en este caso é curiosa, busca o seu lugar no mundo e a veces non comprende nin un mundo que non a comprende nin a deixa ser. Está acompañado do seu amigo Bruno, que vive nun faro e que sinte paixón por compoñer música. Un espectáculo de reflexión sobre os estereotipos, as etiquetas e as barreiras invisibles. E tamén se está poñendo en marcha a campaña Merca na Vila. Se trata de unha campaña que leva a cabo a Diputación da Coruña en aqueles concellos de menos de 20.000 habitantes para dinamizar o comercio local. Ven a poñer en marcha esta campaña chamada Merca na Vila, dirixida a fortalecer o pequeno comercio nos concellos de menos de 20.000 habitantes para dinamizar o tecido comercial nas localidades pequenas. Decirlle que se merca en comercios adheridos se pode conseguir descontos de ata un total de 100 euros, en descontos individuais que van dende os 5 ata os 15 euros por compra. Os establecementos teñen que, en este caso, inscribirse, poden facelo ata o próximo día 20, ata o luns, que sería o último día. Logo, a partir de aí, xa chegará o turno de facer as compras e utilizar estes bonos de Merca na Vila que pon a disposición a Diputación. O Concello de Cerceda, en colaboración co Sergas, dispón dende primeiros do mes de outubro de un servicio de terapia ocupacional dirixido a reducir a soedade non desexada nas persoas maiores. O programa chámase Queremos escoitarte. Nun principio vai destinado aos veciños maiores de 80 anos. Está previsto que se incluso baixese esa franxa de idade. Nos próximos días, dende o Concello, e xa na semana pasada, se puxeron en contacto e se están poñendo en contacto cos maiores de 80 anos do Concello para saber si precisan deste servicio, cales son as súas inquietudes e necesidades. Hai un teléfono, se teñen algunha dúbida, o que poden chamar, que é o teléfono de Servicios Sociais, que é o 981 68 60 68. En canto a ITV de Maquinaria Agrícola, pois lembren que aínda queda o luns e o martes, van a estar en Cerceda, xa levan 2 semanas, e o luns e martes que ven se pode pasar a ITV de Maquinaria Agrícola nos aparcamentos superiores do Parque Acuático no Acevedo. En canto á xornada de micoloxía, o Concello de Cerceda organiza unha xornada de micoloxía no próximo fin de semana, o sábado 25 de outubro, donde ás 10 da mañán terá lugar a presentación e a parte teórica, e a partir das 11 menos cuarto e ata 1:30 sairase ao monte para recoller e clasificar as setas. En este caso, o plazo está aberto ata o próximo día 23. Teñen que anotarse a través dun formulario que atoparán na páxina web do Concello. Ahora falámosles de obras porque estáse levando a cabo varias obras no Concello de Cerceda, algunhas xa rematadas, outras que van a comenzar en breve, unhas de maior magnitude, outra de menos, pero o alcalde de Cerceda, na última charla que mantivo con nos, enumerou as obras máis importantes que se están executando nestes intres, algunhas xa rematadas, e tamén as que se van a executar nos próximos días e nos próximos meses. Escoitamos o que nos decía o alcalde Juan Manuel Rodríguez. Neste momento, en vigor no Concello, estánse realizando unha serie de obras, como ben dís, por un lado os accesos en Virís, que era algo moi reclamado e demandado dende fai anos, a mellora dos accesos a Sobra da Fonte, que axiña rematará, aí houbo que agardar a un trámite para mover uns postes de Fenosa. Xa temos falado moitas veces do tedioso que é loitar con ese tipo de trámites, pero aí estamos peleando día a día, cada vez con máis determinación, con un maior enfoque e con máis motivación. Eso tamén quero dicilo, porque eu, no que a min respecta, volvo das vacacións cunha grandísima determinación en seguir mellorando o Concello, e toda a xente que me rodea tamén o fai. Estamos tamén cos traballos da futura depuradora de Meirama e coa conexión de saneamento que vai ligada a ela, se ben tamén asumirá outras conexións que se foron facendo nos últimos anos ao longo da parroquia, a ampliación da Escola Infantil Municipal, que debería estar rematada aproximadamente en 2 meses, o abastecemento da auga en Vilamarta, e tamén as obras nos campos de fútbol, tanto do San Martiño na Silva,
coma do Rodís na Baixa de Rodís. Hai outras moitas obras que comezarán en breve, como son, por exemplo, as pluviais en Sandián e outras, así como tamén estamos comezando a tramitar os procesos de licitación de outras moitas, non? Como pode ser, por exemplo, o Estadio Municipal do Roxo no anexo, no campo de erva artificial, para o cal recibimos unha subvención da Deputación Provincial da Coruña dun 80%. E falándolles de festas, falamos das festas do San Martiño en Cerceda, porque a Comisión de Festas de Cerceda, da parroquia de Cerceda, xa elaborou o cartel para o San Martiño, que será o 8 de novembro. 8 de novembro, festa do San Martiño, no campo da feira de Cerceda, donde haberá a unha misa na honra ao San Martiño, na capilla municipal, e despois a partir da Igrexa Municipal, logo a partir das 2, hai unha sesión vermú con disco móvil Impacto. Ás 3 da tarde comenzará un xantar popular a precio de 30 euros para os adultos e para os nenos e nenas de 5 a 10 anos 15 euros. O menú é a base de empanada, callos, churrasco, postre, bebidas con café, con gotas, etc. Pódense acadar os tickets en Agroferretería Cerceda, na peluquería Peluquera ou con calquera membro da comisión. Pola tarde hai sorpresas e a partir das 9 verbena con disco móvil Impacto. Haberá carpa para disfrutar de todos estes actos. Nos deportes repasamos os partidos para mañán sábado e pasado mañán domingo dos nosos equipos en fútbol. Falando na primeira categoría Galicia, o Queixas recibe na casa o Fisterra, un Queixas que ven de perder en Muxía, agora pretende conseguir que Queixas siga sendo un fortín. Queixas Fisterra, o encontro é o domingo ás 5 da tarde no campo da Revolta. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense, que vai líder, xoga en Ordes. Vila de Ordes, Atlética Cercedense, o partido é o domingo ás 7 da tarde en Ordes, en Vista Alegre. Pola súa parte, o San Martiño recibe na casa o Mesía. San Martiño Mesía, o partido é o domingo ás 4:30 no Roxo. Rodís tamén xoga na casa, Rodís Abellá. O partido do Rodís contra o Abellá é o domingo ás 5 da tarde no campo das Tinajas en Encrobas. No fútbol 11 femenino, o equipo cercedense xoga fora. Pastoriza B, Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 12 en Pastoriza. En canto aos xuvenís, ao fútbol de base do Atlético Cercedense xogan en Carral. Carral Atlético Cercedense mañán sábado ás 4 en Carral. Os cadetes descansan e os infantís comenzan a Liga en Carballo. Bergantiños C, Atlético Cercedense Infantil, o domingo ás 12 do mediodía no campo das Seiroas. Os alevíns, tanto o A como o B, xogan esta fin de semana. O equipo alevín A, Atlético Cercedense Alevín A, xoga na casa contra o Marino. O partido é o domingo ás 11 da mañán no Roxo. O equipo alevín B comeza a Liga, Atlético Cercedense Alevín B comeza a Liga na casa contra o Carral D. O partido é o sábado, mañán, ás 10 da mañán no Roxo. Os benxamíns tamén xogan o A e o B. O Atlético Cercedense Benxamín A xoga na casa contra o Olímpico B, mañán sábado ás 11:10 no Roxo. Estrease na Liga o Atlético Cercedense Benxamín B, que xoga na casa contra o Oza Cesuras B, mañán sábado ás 12:20 no Roxo. Os prebenxamíns tamén xogan na casa Atlético Cercedense Prebenxamín 11 Caballeros. O partido é mañán sábado ás 12:20 no Roxo. En canto ao fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos hai un Miño Cerceda, mañán sábado en Miño, e un San Martiño, que vai de líder, contra Atlético Castro, mañán sábado ás 4:15 no campo das Tinajas, en Encrobas. E na segunda B de veteranos hai un Marino de Mera Rodís, mañán sábado ás 6:30 no campo da Marola en Mera. Sorte a todos eles. En canto tempo, mañán sábado, vaise incrementar a nubosidade debido ao paso dunha fronte, polo que aumenta tamén a probabilidade de chuvia e retírase o aire cálido desta semana, o que vai a facer que baixen as temperaturas e que os ventos cheguen de oeste-noroeste, que poden aportar, evidentemente, chuvias, incluso chegando a primeiras horas do día a ser ventos do sur, que traerán, insistimos, humedade e, por lo tanto, nubes e incluso precipitacións, unha situación que agarda que tamén se empeore de cara ao domingo.
Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.